Por el Estea vende inaugurar a súa nova sede nas Lagoas, no mesmo espazo no que antes atopaba Daun Ourense. Esta decisión xurdiu da necesidade de ampliar unhas instalacións que tras 7 anos xa se lles quedaban pequenas. Hoxe non inauguramos só un local, inauguramos un proxecto colectivo construído paso a paso, esforzo, ilusión e compromiso das familias de Por el Estea é o que temos hoxe aquí. Por eles naceu da vontade da resposta dunha necesidade que todos coñecemos en Ourense. Precisaba un espazo especializado próximo de apoio e acompañamento para as persoas con autismo e as súas familias. Este local novo é a mellor demostración que todos xuntos podemos facer que nosos soños se convertan en realidade. Este espazo representa algo moi importante, que é a esperanza, a acollida e, sobre todo, a comunidade. Nesta liña, Begoña Beijón puxo en valor a traxectoria desta entidade que nos últimos 7 anos amosou a súa dedicación e esforzo a mellorar a calidade de vida dos nenos e nenas con TEA. Leva relativamente pouco tempo de actividade, leva 7 anos, pero xa conseguiu convertirse nunha referencia non só en Ourense, senón tamén en toda a provincia e atrévome a decir tamén que en Galicia. Un referente na atención ao autismo, son 7 anos axudando a moitas persoas, a moitas familias, orientándoas, prestando servicios fundamentais para os seus fillos, para os seus familiares con trastornos do espectro autista e creo que hoxe non só estamos ante a inauguración dunhas instalacións novas, non só damos un paso máis a nivel físico, non só ocupamos un novo espazo, senón que tamén vamos a ocupar un novo espazo, Por el Estea vai ocupar un novo espazo no tecido asociativo galego. Tamén o subdelegado do Goberno agradeceu a labor desta entidade. Grazas á súa existencia, convírtese nun interlocutor excelente para que as administracións podamos estar informados e ao mesmo tempo comprometernos e axudar as persoas que teñen trastorno do espectro autista. Entonces, moitas gracias por existir, moitas gracias por ese traballo. Só quería destacar dúas cousas en este sentido que impulsa Por el Estea en Ourense, que teñen que ver coa convivencia en diversidade e tamén, sobre todo, nas persoas que padecen trastorno con espectro autista, o que ten que ver coa empatía e o cariño. Luís Menor quixo destacar o orgullo da institución por ter colaborado no cumprimento do soño da asociación. Esa asociación que estaba nacendo, que tiña moitas dificultades, a que xa estábamos axudando con gastos corrente e demais, pudera facer realidade ese soño dese salto cualitativo, efectivamente, que era cuantitativo, que era ter un local acorde cas súas necesidades, onde desenvolver todos eses proxectos que efectivamente tiña na cabeza e efectivamente o conseguimos. Bueno, nos comprometemos dentro das nosas posibilidades unha importante cantidade para que esta realidade, a compra e adquisición deste edificio e a súa adecuación fora posible.